cartos e minutos imos facer a maior coproducción de todos os tempos, a Radio Galega e que máis. E a 14ª edición de Ponte nas Ondas. Mi madriña. Estamos na Casa da Palabra. Estamos no Vermú. Estamos no Mar de Vigo. Estamos asistindo a este encontro de enerxía sen precedentes titulado Ponte nas Ondas. Quizá ustedes, señora, non nos crean. Este é un programa normal, habitual, con viernes sin demasiado desconto. E un terreno de demostración, por favor, todos e todos, benvidos, benvidas a Alberto Reforma! Hai que sabemos de poder participar nesta magnífica e intensísima coproducción. Antes de nada, compañero de ruta, Aine, do Instituto Valmiñor, de Nigrán, explícanos que Ponte nas Ondas, porque hai un desnortado que vive por, non sei, por Calafari, por Nigrán, que non o sabe. Ponte nas Ondas é unha edición de radio que comezou no 95, comezaron sendo poucas escolas, comezaron facendo nos colexios, e pouco a pouco foi crecendo como todas as novas tecnoloxías ata chegar a día de hoxe, onde a imaxe se mezclou nas ondas da radio. E hoxe estamos aquí emitindo no Verbo non só por radio, senón tamén por internet, con imaxe. Como nos podemos ver vía internet? Vía internet entrando no enderezo de Ponte nas Ondas, www.pontenasondas.org. Sí, señora, somos nós, a Radio Galega e Ponte nas Ondas nesta coproducción brutal intitulada Aberto por Reformas. E ven aquí está o mestre de ceremonias, un de Vigo, chamase Avelino González. Aplauso por los compañeros. Sí, eu teño que facer de corredor mágico para que todas as enerxías que hai aquí portuguesas, non só portuguesas e galegas, senón tamén brasileiras, e sabemos que están sintonizando con nós desde outros sitios que aparentemente non teñen nada que ver con a lusófona ou galegófona, que son Colombia, Chile, que tamén están conectados por vía internet. Bueno, aquí temos o sector mudo que veñen a tocar instrumentales. A ver, recumbro otra vez. ¡Arriba, Chile! ¡Viva! Estamos entrando en calor porque esta é unha transmisión radiofónica vía internet planetaria. Toda a enerxía acumulada vai incursionar esta noite nun concerto brutal. Que vai acontecer aquí en Salón do Verbo? A Carlos do Verbo vimos ter un concerto cunha mesa de 3 patas, un 3 pés, vimos ter. E ese 3 pés é verdade, 3 pés, que aparte de dar para unha mesa dá para cociñar. Pois hoxe imos cociñar un plato artístico nun 3 pés. Os 3 pés son Luar na Lumbre, chega de Coruña, chega despois desde Porto, Sotripeiros, somos voces na radio, e Da Coruña con os pescarilleiros, depois os pescarilleiros. efectivamente, os tripeiros de Porto, que son canta da capela, sin o instrumento xa te imposto na roxa, e está tamén a gran Cicorro, que é da ben brasileira, é da ben do lado do mar, que tamén vai a cantar, e então contamos con que a viaxe por unha subestimada no dispositivo mira que non teña ningún grande carreira que non lle ficaba a goxa para poder disfrutar da voz tan linda. Por favor, Praia de Samir, clima ideal, a súa voz requintada, espléndida, nordestina, vai para unha nova dimensión nas beiras, nas ribeiras do Mar de Vigo. Eso será por la noite, pero Aine, agora, ao vivo, en directo, imos estrear un disco, un proxecto musical, así. Somos así. Un proxecto musical, o CPI de Coa Terreña, acaba de sacar o seu primeiro CD e hoxe temos este conxunto musical aquí en directo, en Aberto por Reforma. Absolutamente espléndido. A selva diversa da música galega contemporánea. Por primeira vez na historia, un CPI estrea un disco, Músicas de Primavera, unha produción na que participan máis de 20 rapaces e rapazas, pero son tan espléndidos e son tan generosos, pero nos van interpretar ao vivo unha peza que excede o propio rego do disco. Que nos van tocar, unha peza que... ¿Estamos preparados? ¿Estáis preparados? ¿Dice que sí? ¿Estáis preparados? ¿Cómo es, Peito? ¿Estáis preparados? Sí. Pues aquela, por primeira vez na historia da radiodifusión mundial do proxecto Músicas de Primavera, o CPI Coa Terreña de Bayona lanza a súa mensaxe polos camiños do vento. Cando que irades, amigos, vamos para eles.
con a carrera de Baiona, 8 frautas, 4 guitarras, 2 teclados, 5 xilófonos, unha percusión, en total 20 rapaces e rapazas postos a facer historia. De novo un aplauso poderoso para esta Estamos vivindo a 14ª edición do Ponte das Ondas. Estamos con Amigo González, o grande demiurgo que dirixirá os eventos da noite, e estamos con Aine, co-presentadora desta aventura. Ponte das Ondas que principiou, eso, hai 14 anos, cando fixeron unha ponte física entre Galicia e o norte de Portugal, que foi deu pé a unha ponte virtual. E foste descubrindo os rapaces e rapazas de Aquén e de Alén do Río Miño, que ademais de compartir as palabras, compartides moito máis cousas. Compartimos unha cultura común, tan solo lendas, contos, música, decir, de todo, iso foi o que se descubriu. E iso foi fascinante, a xente nova que reivindicou ese patrimonio común que está a piques de se convertir en patrimonio da humanidade. Houve un primeiro intento, que pasou? Contanos. A partir desta iniciativa naceu a candidatura do patrimonio material, que foi presentada na UNESCO no 2005. Foi rexeitada. Por pouquinho, me cachis. Pero agora recuncamos. Agora recuncamos. Este ano o goberno de Portugal pensa respaldar e apoiar. Ou sexa que moita forza, moita enerxía, esa cultura común que reivindica. O Río Miño non é fronteira, é unha arteria que nos une os de Aquén e os de Alén do Río Miño. Aine, ti e máis eu somos como unha liña e un ponte. Somos como unha intersexada, verdade? Verdade. O que representamos ese encontro entre Radio Galega e Ponte nas Ondas, exatamente igual que o título do disco de un aplauso para ela, Socorro Lira. Socorro Lira, dentro deste país continente que chaman Brasil, e dentro dese país continente ven de outro continente, de outro territorio inmenso que é o Sertao, é nordestina. Benvida a Ponte nas Ondas, benvida Socorro a Radio Galega. Obrigada, eu fico muito contente, fico feliz pela possibilidade de estar aqui nesse momento. Explica-nos que é o Nordeste do Brasil, que é a cultura nordestina. Então, o Nordeste geograficamente é uma das grandes regiões do país, né? E nessa região em especial está uma sub-região que chama-se Sertão, né? É a área mais árida, mais seca, mais cinza do Brasil, né? E tem os aspectos físicos que têm suas particularidades, e uma coisa também que é muito particular é a questão da cultura, que muito se assemelha à cultura de Portugal, porque nós temos essa relação direta com Portugal e também com a Galícia. Eu, quando cheguei aqui em 2006, eu me senti em casa, porque aí, para mim, foi uma grande descoberta. Ele saber um reencontro. Um reencontro, porque muitas das coisas que a gente vive, que a gente faz na literatura, as cantigas, o poema, São entrados repentistas. Exatamente. O repentismo do Nordeste, a poesia de origem medieval, europeia medieval, está no Nordeste brasileiro, especialmente no Sertão. Apresenta-te um repentista galego. Muito prazer, satisfação. Deixamos muito de cultura nordestina. Eu descobri a cultura nordestina ademais pelo Jorge Amado. Tem muita escrita, tem alguma novela que está ali feita no Sertão. E depois também por estas questões comuns que há do que nós chamamos os regueifeiros, chamam-lhe repentistas, que vos lhe chamais. Hoje pela manhã tu viste um espetáculo de repentistas adolescentes que ainda estava por aqui, uma delas. A Paula era? Não, sim, a Paula. Aí está a Paula. Regueifeira. Regueifeira, está brava. Não sei, tu viste elas como muito similar ao que... Na verdade, eu cheguei um pouquinho depois. Eu vi ainda uma dupla de regueifeiros. Sim. De repentistas galegos. Sim, Luís Garucha e a Víctor. En Mira Socorro, se conhecemos nós a cultura nordestina, aquí na Galiza temos unha peza que sabemos cantar todos, vamos facer unha demostración. A Virxen de Guadalupe cando vai pola ribeira, a Virxen de Guadalupe cando vai pola ribeira. Partiu, ben, que sabemos que no Nordeste do Brasil tens unha canción exactamente igual, que cando llegue a terra de... Qual fogueira
San João. Tenha Deus do céu, ai, porque tamanha judiação. Eu perguntei a Deus do céu, porque tamanha judiação. Que bonito, isto sei que son encontros místicos do Luís Gonzaga, o inventor do baião. O baião nós entendemos como uma herança da viola, né? Vem da viola, do bailão, do baião. Você pode pegar a batida da viola nordestina hoje, que é a base do baião. Gonzaga, muito esperto, então deu uma estilizada, pôs aqui no meio uma sanfona, um triângulo agudo, uma zabumba e fez uma das coisas melhores que a gente tem hoje, que é exatamente o forró. Estava o forró, estava Socorro Lira na sua terra nordestina, cando alguén diz que había un lugar na Europa onde se cantaban cánticas medievais nas que as protagonistas eram as mulheres. Sim. E descobriches a Galicia. Então, eu, a princípio, há uns 3 anos atrás, eu tinha decidido assim, fazer um disco de música portuguesa. E aí, uma noite lá em São Paulo, conversando isso com alguns amigos, e uma amiga produtora chamada Andréa Lago, que é neta de galegos, né? Aí a Andréa disse, por que você não faz um disco com as cantigas medievais, que segundo Ria Lemé, aquela pesquisadora, são cantigas de mulheres, né? E são cantigas do povo. Então eu disse, por que não? Eu, meio louca, não sabia o que vinha pela frente, eu disse, sim, eu acho que vai ser uma viagem muito interessante. Foi assim que em 2006 eu vim parar aqui na Galícia. Primeiro fui à França estudar um pouco com Ria Lemé, e depois da França eu vim para cá para conhecer a geografia de que fala aquela cantiga, por exemplo, Ondas do Mar de Vigo. Por exemplo, que coincidência, aqui que estamos no verbo. Exatamente. Na Carol das Dias. Então eu vim para cá para conhecer a geografia de que trata aquelas cantigas, aqueles textos que eu comecei a estudar, a ver, né? E também para conhecer a atmosfera cultural contemporânea, a música que não chega no Brasil pela mídia. Eu queria saber como é que se faz, o que acontece aqui de música. Aí eu descobri aqui coisas belíssimas, né? Na verdade eu me encontrei com artistas muito generosos como o Chia, Xavier Blanco, enfim. E aí para mim foi uma grata surpresa encontrar a Galícia dessa forma, tão parecida com o Nordeste. Porque hai que dicir que, desgraciadamente, vos, no Brasil, galego é aquela persoa de pele branca. Exatamente. Non coñecíades a existencia física da Galicia, pensabades que era un lugar, non sei. É mais ou menos assim, se pensar no Brasil como um todo, né, tem vários estados, várias regiões, tem nuances assim que não ficam muito claras. É mais fácil pensar no Brasil, São Paulo e Rio de Janeiro, que é mais divulgado, né? Dentro da Europa, dentro da Espanha, tem um pouco disso também, né, os seus regionalismos. Então a Galícia não chegava para nós como um povo, enfim, a gente sabia, há esse patrimônio que nos é comum, a Galícia, a Portugal, ao Brasil também, a alguns países da África. Nós sempre soubemos que era da Idade Média, que era da Península Ibérica, mas não se fala muito em Galícia ainda. Eu acho que é importante a gente começar a falar. Na Bahia existe um movimento de afirmação da cultura galega, porque lá está a maior colônia brasileira de galegos, está na Bahia, né? E então, para mim foi muito bom. Maravilloso. Socorro, e que botas menos tempo arriba, en todo caso, unha nordestina que se recoñeceu na Galiza, que levas a literatura galega no teu corazón, que vas facer un traballo sobre a música galego-portuguesa medieval e que agora, com as tuas compañías, como se chaman as tuas compañeiras? Ana Elisa Colomar, que faz agora os sopros, né, sax e flautim, Cássia Maria percussão. Por favor, acode ao set de actuacións. Vamos cantar unha cantiga galego-portuguesa medieval, non? Pero primeiro vai o baião, efectivamente. Aine, que te parece estes encontros, esta situación? Magnífico, teros aquí en directo. E que poidamos, insistimos, grazas ao poder da literatura, compartir e contarnos geografías tan diferentes e ao mesmo tempo tan parellas. Socorro Lira, que estará esta noite, ademais. Estará esta noite no Festival de Señor. E así será unha forma desde sen sair de Vigo e da praia de Semil, vai ser unha... A ver, que temos un pequeno problema, Modesto. Perdón, hai un pequeno problema coa liña. Estamos aí amañando as cousas. Sí que falta un elemento. Já estamos achegándonos os primeiros detalles do directo. O noso compañeiro Modesto Peno, un aplauso para él, que está cubrindo. Estamos ao vivo, no verbo, reivindicando as palabras, coa voz, en este caso, co baión de Socorro Lira. Cando queirades.
vem, inflama a fogosa chama, ardendo o corpo a cama, inunda meu cobertor. Imprime um ar de verdade, cortando todos os mundos, comparando a eternidade, transcendendo em segundos, confunde o entendimento, a razão, o pensador. Isso pode ser chorar, ser sorrido alegremente, isso que mata quem sente ou traz ressuscitar, que quando vivo é velado sob o cortejo da flor, é finalmente rimado, versado de tão sublime, com 4 letras se exprime, rima o verso derradeiro, morto é espinho de carneiro, vivo é o reverso da dor. Cousa de samba. O verbo foi no destino do Baión. Socorro, agarda un momentiño que queremos pedirche logo que cantes de seguido unha peza de inspiración galaico-portuguesa. En breves minutos. Aire, nesta coproducción maravillosa Ponte nas Ondas Radio Galega, preséntanos o seguinte convidado, ou mellor dito, preséntanos o seguinte anfitrión. Temos aquí o noso carona Xesús López, concelleiro de Cultura do Concello de Vigo. Xesús, quería que nos contases así un pouco como comezou o teu primeiro contacto con Ponte nas Ondas, con esta iniciativa. Hola, boa tarde. Boa tarde. Bueno, comenzou porque profesionalmente eu me dedico ao ensino no centro en que estive de principios dos 90 estuvimos traballando xa no principio da Ponte das Ondas. Cando era unha radio escolar, cando empezou a medrar, ata chegar agora que xa temos visos de internacionalización realmente impresionantes. Xesús, isto é un destino místico profesional. Trabaches como mestre en Ponte nas Ondas, como reivindicación da palabra que nos une. Agora estás concelleiro de Cultura no Concello de Vigo, por tanto responsable do verbo, do lugar onde estamos, que é a Casa da Palabra. Explícalle para os desnortados que ainda non coñecemos este entorno que significa o verbo. Bueno, o que estamos neste momento é pechando o círculo, ¿no? Comenzamos con Ponte nas Ondas, que dice a palabra, e o que queremos é que este círculo se peche justamente aquí, neste espacio. Queremos convertir este museo, un museo que ten un valeiro de contido realmente grande hasta agora, que tuve dificultades, queremos convertirlo justamente na casa da palabra, na casa do patrimonio inmaterial galego portugués, por eso se pecha totalmente o círculo co que Ponte nas Ondas, ¿no? O que estamos buscando é que este sexa o centro referencial a nivel galego, a nivel do norte de Portugal, do patrimonio material que nos une ao noso país, co país hermano. E como se enchen esos contidos? Bueno, E temos que berrar moito, enchelo de sons, como... Bueno, se enchese de moitas formas, ¿no? Enchese con actividade fundamental. E o patrimonio inmaterial que temos en Galicia, un patrimonio sumamente rico, que dá para encher esta casa e para encher moitas máis. Pero además queremos que a Casa das Palabras sexa máis que iso, ¿no? Aparte de ser referencia do patrimonio inmaterial, que sexa tamén a Casa da Creación Audiovisual, que sexa a Casa da Palabra, entendendo como diversas formas de expresar que tamén se escapan un pouco do que é a propia linguaxe verbal,
e queremos que sea tamén o campo de literatura con campo fundamental para todo. Xa sabes, está esta aula, estas salas de auditorio cheo de regueifeiras, o cal, en fin, poden achegar moitos contidos a este proxecto de futuro. Ben seguro. Dicíamos que ao longo dos anos manifestouse que nas ondas esa descoberta, ese encontro entre os rapaces e rapazas da Ken e da Río Miño, que descubriron que había unha cultura común que viña de moi atrás, o río Miño, que é a arteria, non é fronteira, e ese proxecto, ademais de todos os valores culturais ou tradicionais, é un proxecto cargado de futuro, esa Galaequia dos romanos, que agora é esa Eurorexión, e Vigo, que está no cerne, no centro. É a gran ventaxa que temos. Estamos justamente no cerne, no centro do que este espacio, que realmente é un espacio realmente amplio que cubre a cantidad de xente que nos pode chegar aquí. Pero despois tamén hai que valorar o traballo que se fixo hasta agora, o traballo que fixo Ponte nas Ondas, un traballo fundamental, e o traballo que fixo Santi Veloso, que realmente eu creo que temos que ponerlo aquí con letras mayúsculas. Está todos os días aí, está traballando, sabe insistir, sabe perseguirnos, e nós temos que estar aí traballando. Pois Jesús López, Concelleiro de Cultura do Concello de Vigo, responsable do verbo, estas palabras que saíron na lonxana Idade Media das ondas do mar de Vigo e que conmocionaron o corazón dunha grande artista nordestina, Socorro Lira. Imos de pedir, se vos parece, que nos interpretes, pois, algún cántico vencellado a este lugar. Que nos vas cantar, Socorro? Uma coisinha? Sim. Essa peça que a gente vai cantar agora faz parte daquelas 15 cantigas que eu selecionei juntamente com Ria Lemé para um disco que se chama Cores do Atlântico. Esse disco terá colaboração de artistas da Galícia e de Portugal, inclusive o Chia, né, e Filipa Paz, esses artistas nós já temos confirmado. Então, a gente vai fazer numa ciranda. A ciranda é dança de praia no Brasil. Então, eu musiquei dentro dessa matriz musical que é a ciranda. Então, nós vamos cantar Ondas do Mar de Vigo. Muito bem, Xixi, muitas gracias por ser o nosso anfitrião. Muchas gracias. As ondas que eu vim ver, se me souberem dizer, por que tarda o meu amigo sem mim? Por que tarda o meu amigo? As ondas que eu vim mirar, se me souberem contar, por que tarda o meu amigo sem mim? Por que tarda o meu amigo? Não tinha mais publicidade. Ondas do mar de Vigo, destes o meu amigo. Ai Deus, se virá cedo, ai Deus, se virá cedo. Ondas do mar levado, destes o meu amado. Ai Deus, se virá cedo, ai Deus, se virá cedo. Destes o meu amigo, ele por quem suspiro. Ai Deus, se virá cedo, ai Deus, se virá cedo. Destes o meu amado, por quem tenho esperado. Ai Deus, se virá cedo, ai Deus, se virá cedo. Diz o meu amigo, ele por quem suspiro. Ai Deus, se virá cedo, ai Deus, se virá cedo. Diz o meu amado, por quem tenho esperado. Ai Deus, se virá cedo, ai Deus, se virá cedo. Bravo!
na voz de Socorro Lira e as súas compañeiras. Por certo, hoxe pola noite nesa grande festa a carón do Verbum de Lugo. Estamos nesta produción conxunta entre Ponte nas Ondas e Radio Galega. E agora que compre dicir aire? Compre decir que damos paso a publicidade, facemos un pequeno descanso neste viaxe. Un aplauso e continuamos a aventura. Xerardo, Abelino, continuidade. Vamos. Neno, hai que acordarlo. É auga. Así que... Vale, agora está. Bueno, pois metes avisádeme cando acabe a publicidade, que metes eles están cos seus compromisos publicitarios. Nos seguimos aquí na programación de Ponte nas Ondas, que empezamos con algo de retraso, pero poñamos acabamos marcianos, todo o mundo a terra. Ben, non hai peligro, era Xurxo Souto, non había problema. Xurxo, por favor, non me escorreces no chan. Xurxo Souto é unha persona moi activa e en todos os sentidos. Entón, se lle das a Xurxo Souto, Xurxo, descansa que hai publicidade. El non descansa, el para, el sigue traballando. E entonces, el é como o río Miño, que vai por debaixo das pontes, as pontes están quietas, pero o río Miño sempre se move, sempre se move, sempre se move, sempre se move. É traballadoriño como o río Miño, dixía unha veña en Salvaterra. Por que? Sempre vai el, sempre vai ca agua levando, sempre vai levando terra, sempre vai levando terra. Ah, que cale. Ah, vale, pois calo. Bueno, pois seguimos ca programación habitual da Radio Galega. 4 minutos, continuamos en The Verbum en Vigo nesta produción, coproducción Radio Galega Ponte nas Ondas con aire. Todo ben. O que pone que simplemente estamos tentando motores para o que vai acontecer pola noite. Pola noite, justamente, para a gran festa. Lembramos que vai actuar esa noite a carón do Verbum. Hoxe ás 10 no Verbum actuará Luarna Lubre, un grupo de Galicia, Voces da Radio de Portugal e Socorro Lira de Brasil. Todo isto presentado polo magnífico, polo grandioso, polo sempre dinámico Abelino González. Que non son Portugal de Portugal, non? Eu son do que sería o antigo Concello de Bouzas, iso queda para os indígenas de Vigo, que son os bastantes indígenas, e entón é da parroquia de San Andrés de Comesaña. Chaval, sentimento, tradición, como sentimento, tradición, para ser original hai que ter boas orixes e o que adorna a arte, e un aplauso moi grande de María Andocer. Está realmente na tua casa. Quer dizer que este proxecto de falar de aquén e da lei do dominio é a tua biografía. É xusto, sí, é o que fixen eu e o que teño dentro de min desde que nacín, porque, bueno, os meus pais emigraron a Galicia sendo eu unha nena. Eu en Galicia caseime con un galego, os meus fillos son galego-portugueses, e eu dentro de min a música en galego-portuguesa, xa que levo a vivir en Galicia 32 anos. Imagínate, de 48 que teño, pois levo toda unha vida vivindo en Galicia. Unha rapeciña, unha adolescente absolutamente imbuída da cultura galega tristripeira do Porto. Do Porto, sí, mesmo da Ribeira. Da Ribeira, efectivamente, da Ribeira do Porto a Ribeira do Berbés, hoxe en Vigo, resides en Ourense. Sí. E tería este debate, ás veces, tan intelectual sobre a cultura galégico-portuguesa, debate de salón, ás veces con, en fin, con moita tensión e con desencontros. Faise vida no proxecto Ponte nas Ondas e, sobre todo, faise realidade na tua biografía. Sí, a verdade é que é unha cousa tan natural en mí, ou seja, eu, como te contei, viñen sendo unha nena, a miña familia está toda do outro lado, o sea, en Portugal, a outra parte da miña familia está en Ourense, en Galicia. Entón eu vivo isto dunha maneira tan natural que non sei verdadeiramente ás veces cando estou en Portugal ou cando estou en Galicia. Son dous ataques dun mesmo sentimento, sí, como parecen reflectidos neste último disco ata o momento, que logo falamos de novidades tan longe que foi no que tivo presenza fundamental o mestre. Sí, Arlindo é unha bellísima persona, un estupendo cantor,
pero como compositor é xa do outro mundo, como dicimos, non é? Ademais, unha persona que entende a Galicia moi ben a hora de compoñer músicas para Galicia, xa non é a primeira vez, fíxate que el fixo de cando se facían os festivais do Miño, xa fixera ele unha música que se... O Festival do Miño era como o Festival de Benidorm, sí, en versión ourensá. Sí, pois el xa fixera unha música para Galicia, imagínate, fai desto como 40 anos ou así. E tamén algunhas das súas cancións xa están dentro do acervo popular da música. Sí, mira, o Chapeu Preto, por exemplo, que grabou un grupo Leilía con A Verdade e Mentira. Leilía pensaba que era unha canción tradicional. Sí, ademais que como que o tiñan como, pois eso, como unha canción tradicional, e o pobre ainda está vivo e coleando, e ben coleando. Ten que estar moi orgulloso. En fin, cando se nos dá a posibilidade de coñecernos e de recoñecernos, xorde a maravilla. E esa maravilla, esa plenitud exprésase no teu traballo, na tua música, e como esta radio feita carne, pedimosche en clave de verdade absoluta, así, a capela, que nos botes unha cántica. Que nos queres cantar? Mira, vou cantar unha música que define, eu sempre despido os espectáculos meus con ela, que se chama Orballadas, Orballeiras, que tamén é de Arlindo, e que define moi ben todo isto que estamos aquí a falar. Vale? Catoqueiro. Ben, entón eu pediría que aquí xa que hai tanta xente músico e tanta xente nova, que me axudedes con palmas así en tres. Os amores nunca tienen un respeto por divisa, pois a Galiza namoro mío, de para outro manda brisa, muitos beijos e carinhos. Orballadas, orballeiras, orballeiras, orballadas, as raparigas solteiras, São João querer casadas, companheiras presenteiras, são por todos desejadas. Orballadas, orballeiras, orballeiras, orballadas, orballadas, orballeiras, orballeiras, orballadas, na Galiza a minha filha é a dança mais bailada, e o mira que é dominho quer bailar do mesmo jeito, e o baião vai ser padrinho do casamento perfeito. Ainda não vem a Galiza, os amores nunca têm respeito por divisa, pois a Galiza namoro mío, de um para outro manda brisa, muitos beijos e carinhos, e eu mando a todos vocês muitos beijos e carinhos. Obrigado por dar su que por su amor, Ai, non sei se queres botar algún piropo. Brillante, brillante, o único piropo que teña que botarlle, brillante. Unha artista extraordinaria que xa estemos contando moitas veces neste disco tan longe, afirmas por fin a tua personalidade e atréveste a versionar os grandes clásicos da música galega, Negra Sombra, e os grandes clásicos da música portuguesa, non sei o nome agora desta peza de Amalia. O Barco Negro. O Barco Negro, efectivamente. É unha liberación absoluta e unha plenitude total, non? Sí, bueno, eu ás veces digo, bueno, xa non é cuestión de atrevemento, simplemente, mira, a mí gustame moito cantar, a música galega encántame, temos na música galega verdadeiras cancións que son
obras de arte como, pois eso, como Camariñas, como Negra Sombra, como Os teus ollos, que recentemente te sacarei tamén agora, músicas fermosísimas, porque non misturadas con uns tons de guitarra portuguesa, pois unha guitarra española ben tocada, pois por que non pasa a ir algo bonito, que sí? Entre tantas fronteiras mentais que son as peores, a maravilla da posibilidade de coñecer nos mellor uns e outros para cadar iso máis felicidade e máis plenitude. María, preséntanos ao teu compañero de ruta, porque baixaste xuntos dende Ourense. Sí, bueno, eu viñe con José Manuel Cid, que foi quen acallou que eu estivera hoxe aquí, porque senón a verdade é que non houbera tido a posibilidade, porque ainda que me enterase non tiña o contacto para vir, e de verdade foi un placer e unha honra. Espero que contedes comigo por outros anos, que mirei encantada. José Manuel. José Manuel, benvido, grazas dobremente por estar aquí e por traernos a María do Ceo. Manuel Cid, decano de Humanidades da Facultade de Ourense, é unha persoa radicalmente vencellada a Ponte das Ondas. Por suposto, moi boas tardes. Decano de Humanidades, eso é pasado, con casi 20 anos, pero ahora son vicedecano. Felicidades. Da Facultade de Ciencias da Educación. Bueno, a Facultade de Ciencias da Educación foi convidada a entrar en Ponte das Ondas cando se decidiu facer 24 horas de radio. Hasta entón era só a franxa do día, e a partir da incorporación da universidade, pois os estudantes universitarios pasan a noite en Ponte das Ondas, é unha festa inesquecible, non? Pasan os anos, van alá xa 7 ou 8 anos, e aqueles alumnos que xa están titulados aínda recordan como vai aquilo de Ponte das Ondas, lembraste en Tui, lembraste en Vigo, en Radio ECA. Un beixo para eles que nos atendían ali toda a noite como a reis. Estamos falando con un pedagogo, con unha persoa, con un profesional. E sempre decimos que esta abertura de Ponte das Ondas é un gran valor, é unha gran iniciativa, temos que valorarla, reivindicala, pero por qué? Como profesional do ensino, como profesional da pedagogía, cales son os valores? Sí, claro. Eu, ademais de participar cos estudantes universitarios na programación de Ponte das Ondas, pois teño parado cos propios profesores de Ponte das Ondas e con algúns alumnos a reflexionar sobre o que supón. E eu atrevínme a decir que é o movimento de renovación pedagóxica do século XXI por excelencia. O feito de que o galego esteja decretado que hai que ensinar en galego e demais, a veces nos convertimos en expertos na gramática e esquecémonos de que o galego, ademais de gramática e de literatura, máis que un sentimento, e que a veces pues, que o aprendes desta maneira, xogando, desta maneira pues, participando, facendo radio e facendo equipos, colaborando con Portugal, que é o noso referente, que é o noso espello. O mellor a lingua, pois o espello dalle algún tipo de color, pero sigue sendo a mesma lingua, e ese espello pues, lo hacemos perfectamente. Entonces, a través destas experiencias, o noso idioma e a nosa cultura pues, se van vivindo. Entonces, a ninguén se le ocurriría que participe en Ponte das Ondas por chamarle a María do Ceo María del Cielo. En cambio, que non ven estas escolas son días que se atreven. Es que a mí el gallego non se me dá, yo le digo mejor María del Cielo. Viceversa, calquera rapaz que coñeza de partir en Ponte das Ondas, xa non se ocorre mellor non falar galego, non falar portugués de Galiza, como decía moitas veces, o decía eso de la Guardia, non? Como decía moitas veces. A abertura de Ponte das Ondas foi a momento realmente fecunda, xa comentábamos antes con Aine, como esa iniciativa dos rapaces e das rapazas descubrir un camino de cultura material común, como esa iniciativa está agora na frente de ser considerada Patrimonio Universal da UNESCO, surgiron discos, surgiron encontros, cada hora de identidade, agora mesmo, Ponte das Ondas. Cal é o reto? Cal é o futuro? Eu creo que o reto da Ponte das Ondas, porque ainda non hai nada feito, eu creo que seguir unindo a cultura galego-portuguesa, que teña ese reconocimiento forte, que é importante que representan os Estados, que representan a UNESCO, que é un reconocimiento internacional, pero quizá iso máis importante, porque tamén temos esa autoestima baixa, valorar o nos eu creo que conseguir que os escolares en toda a Galicia, non só aquí no Baixo Miño e no norte de Portugal, que temos esa sorte de ter esta experiencia pedagógica, senón en toda a Galicia e por todo o territorio onde hai galegos, que se sinten orgullosos con esa identidade, que non é mellor ni peor, pero o noso, e sentirse orgullosos
e estimado, e pensar que aprender a nosa cultura que ten o mismo nivel que aprender as grandes ciencias que nos veñen dadas por os currículos. Eu sou da Coruña, especialmente, e cando estive na escola, pois ninguén me falaba, nunca me dixeron onde quedaba Barcelos, Braga, Guimarães, Vilareal. Os rapaces e rapazas que participaron no Conte das Ondas dominan ese espazo de cultura e viceversa. As rapaces e as rapazas de Portugal coñecen moito mellor Galicia, e iso é unha referencia fundamental para ser verdadeiros cidadãos do mundo, principiar por coñecer o mundo que temos máis perto. Unha aventura que se sustancia en Conte das Ondas e que foi moi ben reflectida e explicada na palabra de Xosé Manuel Cid. Moitas gracias e que a aventura continúe. Moitas gracias. Sustancia, feita, música, en su producción, aire, y nos damos a Primicia Mundial. Nos damos a Primicia Mundial. Estás en Brigada. Dime. Son as 4:52 minutos. Podo decir abertamente ao mundo que María do Ceo ten preparado un novo disco. Digo, ben, dedicado a Rosalía. Dedicado aos 4 poetas galegos, da parte de Celanova, que foron Curros Enríquez, Tesoneiro Ferreiro, Sensolín Méndez Ferrín e Castor Elices. E despois van dous máis que son a sorpresa. O que pasa é que Curros fixo un poema moi bonito na frente vai esperar con cantar Rosalía, claro, que é a Rosalía. E cando tenemos ese disco? Pois mira, o día 20 xa o terei aquí do forno, o 26 presentarei no Se Deus que a prensa en Ourense, e o 27 cantarei nas festas de Ourense. Todas as datas, por onde chegou ese querezo especial por Celanova? Porque cando eu comecei a cantar, que non era cantora profesionalmente, eu ia con unha rondalla, tiña unha rondalla de amigos de músicos, de laúdes, bandurrios, bandolinas, rondábamos moita xente, íbamos a Celanova, e así tamén... Aquí en Vigo somos de ranchos. Sí. Sí, os ranchos de Reis, amigos, os famosos, os ranchos portugueses. Pois nós íamos ali subir unha amizade con aquela xente. Estamos a significar o centenario do casamento de Curros Enríquez, e aquí, Conte das Ondas, a palabra de María do Ceo, Porto, Ourense, Orlando, na voz de Curros Enríquez, a Rosalía de Castro. Haceros que cantar a capela? Sí, hombre. Doble Primicia Mundial, imos aplaudida para animadas. Do mar pola orela mirei na pasar, na frente unha estrela no vi con cantar, e vina tan sola na noite sin fin, e ainda rezai pola prove da tola, eu que non teño quen rece por mí. A musa dos povos que vim pasarei, como esta dos lobos, como esta se ve, os ossos son velas que vou desveredar. Ai, dos que levan na frente unha estrela, ai, dos que levan no bico cantar. Hai dos que levan na frente unha estrela, hai dos que levan no bico un cantar. Facemos unha breve pausa, entramos no treito final, se están preparadas as guitarras, os xilófonos, as gorsas non, que cantan e fan versión instrumental dos rapaces de Cova Terreña. Facemos unha pausa e continuamos neste último treito de Aberto por Reforma.
E mentre se a pausa da Radio Galega, nos seguimos aquí agora nun momentiño así máis calmo para esperar a que retornen o programa de Aberto por Reformas con Xurxo Souto. En canto volvamos da publicidade, van volver a tocar a mesma escola que tocou ao principio do programa, os do de Covaterreña. Como era decir, que significan esas siglas que nunca me acordo eu? Colegio Público Integrado, pero ese de chino integrado, será CIP. Colegio Público... CPI, Colegio Público Integrado. Isto das siglas, podedes presentarnos a unhas eleccións. Centro Público Integrado. E despois, en canto remate o programa de radio da Galega, vai seguir o que é propiamente a programación de Ponte nas Ondas, pero xa desde aquí, desde o Berno. Xa non imos a movernos máis. Pola mañán estivemos... Vamos. Estamos no treito final desta coproducción, pero logo Ponte nas Ondas continuará ata noite con ese grande concerto. Verdade, Aires? Queremos invitar a toda a audiencia a parte desta cultura galego-portuguesa. Será ao aire libre diante do Verbo, acceso libre e gratuito. Pode vir calquera. Libre, gratuito, yupi! Para ver a Avelino González conducindo ese fluxo sonoro de Sonolida de voces na radio. Eduardo, veñan para Vigo porque ademais o Concello non pode multar na hora, así que aproveiten agora. Veñan xa. Noticia nova, e agora fluxo sonoro libre e gratuito con esta primicia mundial. Lembren, CPI Covaterreña, o seu disco Músicas de Primavera, agora versionando a un clásico dun dos grupos que vai estar esta noite no grande concerto a carón do Verbo. Falamos del Baja Lubre e do son do ar. Cando que irades, mestres? de Alxentes, o Facerro de Miño, que van facer eles agora a súa parte do programa. Porque o programa é todo de 9:30 hasta mañán, e agora toca a eles, veña, ídemos acomodando.